Sen compaixón, sen ton nin son, ouveou e tragou o cuspe para a ocasión. Pensou en cuspir máis tarde, cando pasara polo escenario coa súa traxedia aquela moza da veciñanza, veciñanza virtual, que non satisfacía a onomatopeia sacudida. Enarborouse de centos golpes de mala educación, falando como un paroleiro, subido ao tobogán, ao fin mascando o tabaco deconstruído que non fumara para a ocasión, e botouse polo barranco, atrapallado, arelante de estrelas e campaniñas d'auga. Ao trasluz vense triángulos esquecidos de bermudas sen lei, traslocen olladas ubicuas co don da ubicuidade, olladas silentes panadeiras entrecruzadas, coa luz do sol coa lúa da noite, escuridade parcial arremetida contra o cristal, petulante cantiga que abraia a morfina donte, protestas no barrio que inician revolucións, con R de rock and roll. Alta e clara esa panxoliña iracunda, que soa escafandro, que desguicha os teus prantos, que roza o infinito ata atrapallalo. De que caro vén o pagamento da luz de hidroeléctrica sulfurosa? Demos e pitufos estragados por autocríticas radiais e bicicletas que non chegan a partir os radios en queixiños planos. Cantan nelas nos currunchos asubían e o cheirúa spray, e non refresco, podería ser mortal na imaginación da deusa menor, pero a depresión continúa ata avasalar os números curmáns, pintura de a dous agraciando primaveras, grandilocuentes palabras acardando por arxila, que moldeou o pan de molde do corpo de Cristo de Dios, e pisando bandeiras, síntome mellor que pisando ovos. Nada ten sentido obxectivo, mais o subxectivo quizáis. Tres martelos, unha fouce e unha forquita en pal abecedarios, e ao chegar o 13 do calendario rosmou como chusma proletariat. O servicio de ningunha causa. Cousas efectos partidas de tres menaxes atrás na trastenda. E a merenda xa non a quero disputar. Entre outras cousas, porque as lavandeiras fan o seu tamaño. Dependendo de estrabismos e fundacionais dos escarabellos peixe, doime o fígado, doime a vergoña interior, e casi ningún fito é de espantallo vivo. Todos temos moito que decir, pulsións que expulsar, peidos que labrar, barrigas que encher, cervexa que regar, faladoiros con que empregar para amordezar o noso inglés, pluscuamperfectos abetos de compañas infames, mandarinas que caen no albor da tarde e anarquistas de matriz insolvente que de nosos ritmos embelecen os atardeceres, de delicadas doncelas que nunca tornaron tornasoles adobados, de autovía recalcitrantemente exposta a clara de ovos Salomé, empantallados os servos dos microchips embalsamados en aceiro, que pululan os morcegos polas tardiñas negras das casas, solemnes acupunturas, cansas de varices en tatuaxes, ramos de rosas e estandartes visiodos por Orwell no Nadal, Badal, cromosoma.